pasada fin de semana realizamos un roteiro que para min é un dos máis fermosos que hai na ría de Vigo. O roteiro comezou na antiga fábrica de Masó, en Cangas, e tiña como punto final o mítico Monte do Facho, un total duns 18 km aproximadamente. Neste roteiro tedes a posibilidade de facelo circular, mais no noso caso rematámolo no Monte do Facho, baixando en taxi novamente ata o punto inicial. Ao longo deste roteiro pasamos por lugares que contan cun alto valor ecolóxico e medioambiental, como poden ser a Lagoa de Concorza, as Furnas, a Areamilla, as praias como Liméns, Nerga, Piñó, Barra ou o Rego de Donón. Xa no tramo final percorremos impresionante Costa da Vela, espazo natural protegido pola Rede Natura 2000 que conta cuns cantís de até 150 metros de altura e unhas vistas privilexiadas sobre as illas, cíes e Ons. Ademais, a diversidade natural, temos que destacar os faros de Punta Xubrido, Punta Robaleira e Cabo Home, xunto coa praia de Melide, por suposto. Xa para rematar, subimos ao mítico Monte do Facho, lugar que conta cun castro, un posto de vixilancia costeira, unhas vistas maravillosas á Costa da Vela e que foi centro de peregrinación para honrar ao deus Berobreo. De feito, nas escavacións atoparon numerosas aras que tedes expostas en varios museos. Respeto o entorno porque é responsabilidade de todas e todos. Desfruta!